Os vikingos do Pendón presentan Atraco no banco, ou como asaltar un banco cunha grampadora. Capítulo 1. Ornitorrinco. Mais nos vale que isto saia ben, porque senón van salir de nós até cos pedriños. Xa estou vendo na prensa. 2 ladróns fortemente armados con grampadoras intentan asaltar un banco. Por favor. Insisto, confía en mí. Ímonos preparar antes de que veñan. Teríamos que escondernos para que vienos por sorpresa. No momento adecuado fago que un sinal e saímos os dous de súpeto. Non, fago eu. O que? O sinal, fago eu. Ah, vale. Que sinal? Que? Que sinal vas facer? Eu que sei. Insisto, que sinal? Xa se me ocorrerá algún. A ver, Lois, se non sei cal é o sinal, como vou reaccionar cando fagas o sinal? Queres me dicir? Veña. Non, de veña nada. Hasta que non saiba o sinal non me podo esconder. Veña. Ese vai ser o sinal. Veña? Veña. Pois vale, vamos a escondernos. Veña. Veña! Creo que veña non é unha boa palabra para o sinal. Trátase dunha palabra moi corrente e vaise prestar a confusión. Xa, como escollín eu non che vale. Non é iso, que é susceptible, meu. O que pasa é que podemos decir veña sen querer moitas veces. É unha palabra moi común. De acordo? Propoño outra. Ornitorrinco. Ornitorrinco. Non é unha palabra corrente. Home, non, corrente non é, pero... Pero que? Que é un pouco ridícula para sinal. Ridícula? Ou de verdade que non te entendo, Atracar un banco cunha grampadora velo normal, pero usar ornitorrinco como palabra pareceche ridículo. Xa me estás enchendo con tanto capricho. Calma, que te vexo un pouco pasada de voltas. Non, pasado de voltas andarás ti. Todo ten que ser como ti digas. Pois agora marcha atracarás ti só. Pois marcha, total, para que serves? Ai sí, pois ala, aí quedas, pastrán. Xa me gustaría ver como faz para abrir a porta ti só. Espera. Agora fagoche falta, non Pois voume, como non sirve para nada. Espera, a ver se chegamos a un acordo. Vale ornitorrinco, Vale ornitorrinco. Agora vale, che. Veña, vale. E que máis? Como que máis? Quero oír máis. Ornitorrinco é unha palabra excelente para sinal. E vexete moi guapo. Quitada aí, ó. Escoita, aí veñen, escondámonos rápido. Sí, rápido, eu vou me meter debaixo da mesa. Pois eu metereime nas termas. Como vai haber un atracador aquí abaixo? Non pode ser. Iso son os nervios, que che fan ver o que non hai, ó. É imposible entrar aquí. Completamente imposible. Que lle digo que os viños oín, don Serafín. Oír as visións, ó. Ti xa me entendes. Estou completamente seguro. Xa, é onde están daquela, porque eu aquí non vexo a ninguén. Aínda me vai facer dubidar. Terás alucinacións. Aquí non hai ninguén. Que sí, que un deles coñezo perfectamente e teño visto vestido de policía. De policía? Municipal. Están a tomar o pelo. Que non, don Serafín. Quita dai. Non pode ser. Isto é un delirio teu. Onde van estar? Na cámara coirazada na que non poden entrar? Debaixo da mesa? Detrás das paredes? Non te das conta que é imposible? Son alucinacións. Epa! Don Serafín, Que? unha das alucinacións está xusto detrás súa. Ornitorrinco! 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 Ornitorrinco será o ti, la melibranquio, marsupial, bivalvo. Ornitorrinco! Ornitorrinco! Queres sair dunha vez? Ornitorrinco! Non podo, non ves que estou pechado. Ábreme ti. Protozoo, o lutorio, eucariota, paquidermo. Para quieto, isto é un atraco. Se te moves unha amiga, atacoche con esta grampadora. E ti, abre a porta dese armario. Agora mesmo, pero por favor, non nos faga nada. Tranquilo, se non faz parvada serei non che farei nada. Vamos. Ata aquí o capítulo de hoxe de Atraco no banco. Serán mangánimos os atracadores? Acabarán atracando o banco? Poderá don Serafín con eles? Todas as respostas no vindeiro capítulo.